Ola, nós somos Jana Conde Barros, Ruth Rodríguez Beltrán e María Soto Fernández e vamos vos presentar un vídeo no cal vamos facer un experimento sobre os pregamentos. As tres somos de cuarto da ESO e o experimento atopámolo no noso libro de Bioloxía. O noso experimento consta de varias partes que vos vamos contar a medida que avanza o vídeo. O experimento trata de investigación acerca de como se forman os pregamentos, neste caso un pregamento con forma anticlinal. Os principais materiais que empleamos para realizar o experimento foron plastilina de diferentes cores, que nos empleamos 3 cores diferentes para realizar e simular esas 3 capas do pregamento, aínda que se poden usar máis, táboas para facer a compresión na plastilina e despois papel film para cubrir esas táboas e non manchalas. O experimento basicamente foi por as 3 cores da plastilina apiadas unha enriba das outras e coas táboas facer presión para que collese e adoptase esa forma característica dos pregamentos, bueno, neste caso é anticlinal, pero poderíase facer ao revés e quedaría pois máis ou menos igual e o procedimento sería o mesmo. Ahora falaremos das partes do noso pregamento. Primeiro de todo temos o plano axial, que é un plano imaxinario que divide o pregamento en 2 metades. Despois temos a liña de charneira, que é unha liña imaxinaria que une os puntos de maior curvatura do pregamento. Despois temos a charneira, que é un punto en que cada capa que forma o pregamento presenta maior curvatura. Por outra parte temos os flancos, que son as zonas laterais de cada pregamento. Despois temos o núcleo, que é a parte central interna do pregamento. E por último o buzamento, que é o ángulo que forma o plano axial xunto co horizontal. As semellanzas que nos podemos atopar coa realidade deste tipo de pregamentos pois pode ser, por exemplo, estas 2 imaxes. Na primeira fotografía vemos un pregamento con esa forma característica de A, a igual que no segundo, solamente que no primeiro esas liñas, esas separacións están moito máis preto entre sí, ademais de que teñen un tamaño menor e hai moitas máis. Na segunda imaxe ten a mesma forma, pero hai menos liñas e está máis preto. Este experimento axudounos a ver de forma visual e didáctica como se forman os pregamentos e non vos quitamos máis minutos. Moitas grazas pola vosa atención.